Ofensiva do Concello de Pontevedra para rematar coa presenza de excrementos caninos nos espazos públicos. As Concellerías de Benestar Animal e de Medio Natural lanzan a campaña Bo Cidadán Canino, Boa Cidadá Canina, dirixida a concienciar e informar a cidadanía. Que a xente se dea conta de que hai que recoller o excremento do animal porque pode ter daños colaterais, como por exemplo pode ter son multas de hasta 500 euros en caso de non recollida. Aos xardineiros que están recollendo, facendo a súa labor de mantemento dos parques, pois cando limpian estánse manchando con todo eso. O propio cidadán, se quere tumbar un poquinho nos xardíns, pois tamén ten as súas consecuencias. No marco da campaña repartiránse flyers con consellos para pasear as mascotas e instalaránse cartéis e bandeirolas advertindo das sancións ás persoas que non recollan as deposicións. Tamén realizarase unha performance sinalizando os excrementos que se moverá por diferentes espazos da cidade. Unha campaña que saque a luz, que visibilice eses excrementos que moitas veces están ocultos entre as herbas e que tomemos todos conciencia de que non é a veces unha cousa puntual, senón que é unha gran cantidade a que hai en moitas zonas da cidade. Tanto dende a protectora de animais hospalleiros como dende o Club Canino Diverticans apoian as mensaxes lanzadas por esta campaña. Ter un can é unha responsabilidade. En este tipo de comportamentos incívicos, a culpa nunca é do animal. É algo que temos que insistir, denunciar, pois non sei moi ben como dicilo, pero igual un pouco avergoñar esa actitude, ¿no? Para que a xente deixe de facela. Un perro no es un juguete. Un perro tiene necesidades, igual que las necesidades de salir a hacer sus excrementos, evidentemente, las tienen que hacer, pero los dueños tenemos que ser responsables de que eso no se puede quedar en la calle. Dende o Concello recordan ademais que non recoller os excrementos pode supoñer unha multa de ata 500 euros.